Movilización social, apoiamos e participamos activamente a iniciativa levada a cousa que o sector naval, o noso sector naval, se considerara 27 de setembro, o Bloque Nacionalista Galego está a falar de novo do sector naval do noso Estado español. Fomos moeda de cambio. Grazas pola presenza neste acto do Bloque Nacionalista Galego. Decía a compañera Mercedes, a compañera responsável comarcal, que o desmantelamento do naval nesta comarca ten 30 anos de trayectoria. Neses 30 anos, o BNG estivo sempre no traballo social e no traballo institucional defendendo o sector naval da comarca. En todos os foros, en Compostela, en Madrid, en Bruselas, pero tamén moitas veces na rúa. Ningúnha outra forza política de Galiza, ningúnha outra, pode dicir o que nós dicimos abertamente. Outras foron mudando de posición e de plantexamentos según lles conviña. Nós permanentemente defendimos o naval e fixemos propostas e alternativas en cada momento histórico destes 30 anos. O proceso, a estrategia deseñada para Ferrolterra nestes 30 anos foi basicamente igual. Concretaron a destrucción, o despedimento e o peche de instalacións en tempo real e no momento que facían iso anunciábanos o paraíso en forma de diversificación con diferentes siglas. Tivemos a zona de urxente reindustrialización, tivemos a zona industrial en declive, tivemos a zona de promoción económica, tivemos o Plan Ferrol Futuro, tivemos mini reindustrialización e tivemos e temos Plan Ferrol. E todo foi un fracaso. Non así a concreción da destrución. Esa estrategia, destruímos e prometemos, pero non cumprimos. E baixo esa estrategia, chegou Feijó. E como veo que funcionaba, Feijó seguiuna. Seguiuna pé da letra. Feijó presenta as eleccións aquí en Ferrol prometendo un contrato con Ferrol. O primeiro punto, creación dun centro de reparacións navais na antiga Estano e xeración de 2000 postos de traballo. Feijó mentiu. Non fixo absolutamente nada. Pasou o tempo e diante das eleccións municipais de marzo de 2011 realizou un consello da Xunta de Galiza aquí en Ferrol e prometeu un plano industrial para Navantia a presentar antes do verán de 2011. Feijó mentiu, non presentou absolutamente nada. En marzo deste ano, ante unha pregunta do Bloque Nacionalista Galego, no Parlamento Galego, e ca presenza de compañeros das auxiliares do Naval, dixo literalmente o señor Feijó que antes do verán deste ano 2012 ou teríamos dique ou teríamos carga de traballo. Este verán remata mañá ás 4 da tarde. Nin temos dique. Feijó mentiu. E como creou escola, o seu consellero de Economía e Industria tamén visitou repetidamente en citas electorais a comarca de Ferrol. Hai un ano, por novembro de hai un ano, visitaba repetidamente Ferrol e prometía o seu apoio a dique flotante e traía proxectos e estudios a respecto do dique. Pasado as eleccións xerais do Estado, tanto no Parlamento Galego como no Congreso dos Diputados e Diputadas en Madrid, o Partido Popular votou en contra de emendas do BNG a respecto do dique flotante. Tamén aí o conselleiro mentiu. Como tamén minten e falsean a política cando votan no Parlamento Galego por unanimidade tamén o Partido Popular o apoio á lei do sector naval de Galiza, unha lei que nace dunha iniciativa legislativa popular nesta comarca. Nesa lei, con casi 18.000 sinaturas de apoio, se lle demandaba varias cousas, pero dúas fundamentais. Unha, iniciar os trámites para o levantamento do veto e outra, solicitar a participación da Xunta Navantia como empresa pública que é. Non fixeron absolutamente nada. Absolutamente nada. Lógicamente, esta comarca padece esas políticas. Hoxe,
temos 1.700 parados máis ou perden emprego no naval, pero tamén temos cerca de 2.000 persoas menos nesta comarca desde que o goberna Feijó, e tamén temos 4.000 parados e paradas máis nesta comarca desde que o goberna Feijó. Esta é a tarxeta de presentación de Feijó. Lógicamente, se fan desta comarca un deserto social e un deserto industrial, no deserto hai sede. E agora, na época, no momento de desconto electoral, nos anuncianos unha garrafa de auga. E xa nos advirten, non estaréis en contra, porque tedes sede. A sede que eles nos provocaron. Non estaréis en contra. Ao fin e ao cabo, é unha garrafa de auga. Chamémoslle flotel. Sí, efectivamente, parécenos ben, non chega. O problema é que somos moitos e moitas ainda a beber e non chega para todos. Non nos chega a garrafa. Nós queremos ir directamente ao río a beber. Ir ao río sen limitacións, sen veto, sen impedimentos, sen traba. E tamén queremos, porque os ríos non sempre levan auga, ou non levan a que se necesita, facer un caldeiro, chamémoslle dique, facer un caldeiro para coller a auga do río. E hai quen di, ollo, que na Bantia xa ten un caldeiro en Cádiz. Pero a nós non nos vale. Queremos facelo aquí, en Ferrol, e coller a auga do río. Porque, ademais, o río nos, nin é de Madrid, nin é de Bruxelas, e o río ten nome, e son os esteleiros da ría de Ferrol. Por eso nós demandamos poder traballar aquí. A comarca non pode esperar 4 anos por outra promesa de Feijó, en tempo de desconto. Non podemos vivir 30 anos con limitacións á construción naval civil. Hai mocidade desta comarca que nunca viu traballar hasta ano. Nun momento, non se pode permitir nunca, pero nun momento de crise, con tanto desemprego, con tanta migración moza, é un delito social, é un delito social que un centro productivo estea parado por unha decisión política. Non pasa en ningún sitio do mundo. Nós, válenos o flotel se realmente é certo que se pode facer aquí. Os precedentes de Feijó son todos negativos. Pero a solución do naval da comarca pasa por non ter limitacións á construción. É unha demanda que nós non renunciamos ni nos renunciaremos, porque é fundamental. Válenos o dique e, por suposto, válenos a carga de traballo. Pero pídolle a Francisco Jorquera, o candidato do BNG a presidencia da Xunta de Galiza, que remate ca seca de Ferrol, que remate con estes 30 anos de seca e de castigo, porque os asteleiros son nosos, non son de Madrid ni son de Bruxelas, e os desempregados e empregadas son nosos, e os mozos que se van e as mozas que se van son nosos. Por iso nós non podemos permitir isto. Compañero Jorquera, chámote para que Ferrol cambie as políticas e que se faga facer políticas para Ferrol, non pensando en Madrid, non pensando en Bruxelas, non pensando en Cádiz, sino pensando nesta comarca, no seu futuro e no seu motor fundamental e o seu corazón fundamental, que é o sector naval. Mais nada e moitas grazas. Boa tarde a todas e a todos, grazas pola vosa presenza. A ver se pasa ese coche forzando o motor. Decía que boas tardes a todas e a todos, grazas pola vosa presenza. Quero escomezar con unha reflexión. O 21 de outubro tedes a oportunidade, co voso voto, en primeiro lugar, de por fin o peor goberno que tivo Galiza na súa historia. O goberno Feijó, o campeón das promesas incumplidas. Pero tamén tedes a oportunidade de construir en Galiza un inmenso dique, dado que tamén estamos a falar do dique flotante, un inmenso dique contra as políticas de recortes de Rajoy. Porque nunca foi tan claro que votar Feijó é votar Rajoy, que se o Partido Popular gaña as eleccións o 21 de outubro,
vai sentirse lexitimado para continuar coa súa ofensiva de recortes brutais, de recortes total e absolutamente antisociais. Mirade, non sei se sabedes que hoxe mesmo The New York Times, na súa editorial, decía que Rajoy está negociando poder demorar a solicitude do segundo rescate, ese rescate que en realidad é un rescate á banca española, á banca alemana, á banca francesa, para que a banca española pague as débedas que ten contraída que a banca alemana e a banca francesa, pois decía que está negociando demorar a solicitude dese segundo rescate a que pasen as eleccións. Por tanto, é evidente que o Partido Popular quere concurrir estas eleccións coa mesma táctica coa que Rajoy chegou a Moncloa, ocultando o seu verdadeiro programa para que a sociedade non coñeza as medidas que pretende aplicar vinculadas a ese segundo rescate. Pero algunhas xa están trascendendo. Hoxe mesmo na prensa xa se sinala que ese segundo rescate vai estar condicionado un recorte brutal no sistema público de pensións. E eu creo, sinceramente, de que xa hai demasiadas evidencias que demostran que o que dixo o Bloque Nacionalista Galego desde o inicio desta crise é total e absolutamente certo. A dereita, e cando falo da dereita non me refiro só ao Partido Popular, refírome tamén á dereita económica, aos grandes poderes económicos, estáse servindo desta crise para impoñer o seu modelo. Un modelo no social e no económico moito máis inxusto, un modelo que no político conduce a menos democracia e a máis centralismo. Sírvense da crise para intentar impoñer o seu modelo, pero as políticas da dereita non serven para sair da crise. Se hai demasiadas evidencias de que as políticas de recortes o único que conducen é a máis recortes, alimentar unha espiral perversa. A espiral perversa na que está Grecia, a espiral perversa na que está Portugal, a espiral perversa na que tamén está Galiza e o Estado español. Porque se nun contexto de crise económica redúcese de forma drástica o investimento público productivo e o investimento social, a consecuencia é que se afunde aínda máis a economía. E a consecuencia do afundimento da economía é que se afunde aínda máis a recaudación pública. E a consecuencia de que se afunda a recaudación pública é que non se cumplen os objetivos de déficit. E frente a iso, que nos propón a dereita? Máis recortes. Seguir alimentando unha espiral perversa que non serve para sair da crise, que conduce o empobrecemento progresivo da maioría da sociedade. Simplemente sírvense da crise como pretexto para intentar impoñer o seu modelo. Por tanto, temos a oportunidade o 21 de outubro de construir en Galiza un imenso dique frente a esas políticas de recortes. Pero tamén temos a oportunidade de poñer fin ao peor goberno que tivo Galiza na súa historia. O señor Feijó, como vos decía, é o campeón das promesas incumplidas. E en Ferrolterra, sabédelo ben. No sector naval, sabédelo ben. Feijó dixo que ia resolver en 2 meses a suspensión do tax list que afecta os nosos asteleiros privados, que está provocando que sexan expulsados total e absolutamente dos mercados e que asteleiros de outros países se fagan con esa cuota de mercado. Dixo que o ia resolver en 2 meses e non cumpliu. Feijó chegou ao goberno dicindo que ia levantar non só o veto que impide construir buques a antiga Astano, o asteleiro de Fene, sino as limitacións que impiden que os asteleiros de Navantia poidan operar
plenamente no campo da construción naval civil. E non cumpliu. E permitídeme que me pare aquí un momento. Antes, Fernando Branco Parga, o meu compañeiro Nandi, falaba de que no Congreso dos Diputados o Partido Popular votou en contra de emendas do BNG a favor do dique flotante. Pero que non foi só iso. Tedes que saber que o Bloque Nacionalista Galego conseguiu, a finais da legislatura pasada, cando aínda gobernaba José Luis Rodríguez Zapatero en Madrid, que prosperase unha proposición non de lei presentada polo Bloque Nacionalista Galego que instaba o Goberno Central a iniciar inmediatamente negociacións en Bruselas para conseguir o levantamento das restriccións que pesan sobre Fene e os asteleiros públicos da Ría de Ferrol por operar no campo da construción naval civil, e que instaba a dotar dun dique flotante os asteleiros da Ría de Ferrol. Pois tedes que saber que o Partido Popular votou esa proposición non de lei, sendo presidente do goberno José Luis Rodríguez Zapatero, incluso fixo aportacións que nos incorporamos ao texto da proposición non de lei e foi aprobada, logo cambiou o goberno central no Estado, pasou a ser presidente do goberno Mariano Rajoy, o BNG volveu a presentar esa proposición non de lei, incluindo as aportacións que fixera o Partido Popular a ese texto, e o Partido Popular vai e vota en contra, traiciona a Galicia, vota en contra do que decía estar a favor cando estaba na oposición a nivel de Estado. Mirade, e quero seguir parándome un momentiño na cuestión das restriccións que pesan sobre os asteleiros da Ría de Ferrol para poder operar no campo da construción naval civil. En Ferrol hai a demanda de dotar os asteleiros da Ría de Ferrol dun dique flotante. Demanda que o Bloque Nacionalista Galego comparte plenamente. Pero non se pode desvencellar esa demanda da exixencia de que se levante o veto sobre Fene para que poida construir buques, e de que se levante a restricción que impide que Navantia poida facturar máis do 20% da súa facturación total no campo da construcción naval civil. Porque mirade, pode pasar, se conseguimos entre todos que os asteleiros da Ría de Ferrol teñan un dique flotante, que Bruselas considere que a construción dun dique flotante é un artefacto flotante que está susumido dentro do veto que impide que Fene poida construir buques, como fixo Bruselas cas plataformas offshore, lembrádevos. E operar no campo da conservación, mantemento, transformación de buques, que para eso é necesario un dique flotante, é operar no campo da construción naval civil, e polo tanto está afectado por esa restricción a que da facturación total de Navantia só menos do 20% pode ser no campo da construcción naval civil. Pois, como vos decía, Feijó comprometeuse a que ía traballar para levantar o veto e non cumpliu, non se entablou ninguna negociación con Bruselas para superar estas limitacións. Feijó dixo que se comprometía cos asteleiros da Ría de Ferrol ían ter un dique flotante e non cumpliu. E o Parlamento Galego, como xa sinalou Nandi, aprobou a Lei do Sector Naval de Galiza, unha lei que foi froito dunha iniciativa legislativa popular que tivo a sinatura de 18.000 galegos e galegas, que foi froito dunha iniciativa social que naceu da base da sociedade ferrolana, e non fixo absolutamente nada para desenvolver esa lei do sector naval. Unha lei que, entre outras cousas, apoiándose nun artigo do noso Estatuto de Autonomía, insta a Xunta de Galiza a que negocie co Estado participar nos órganos de goberno de Navantia, e non fixo nada para que isto se materializase. E reparade que isto é clave para que
no diseño das políticas industriais de Navantia. As necesidades, os intereses de Galiza, os intereses de Ferrol, estén atendidos. Porque Navantia non necesita un dique flotante. Navantia xa ten un dique flotante na Bahía de Cádiz. Quen necesita un dique flotante son os asteleiros da Ría de Ferrol. É Galiza e o señor Feijó non cumpliu a lei do sector naval. Amigos e amigas, e a herdanza do señor Feijó é que desde que ele é presidente da Xunta se destruíron 10.000 postos de traballo no sector naval. Na comarca de Ferrolterra, nos últimos meses, lévanse perdidos 1.700 postos de traballo nas industrias auxiliares. E agora o señor Feijó pretende facer como fan os malos estudiantes, deixar todos os deberes para o final, e a consecuencia é un suspenso con cero patatero. Porque mirade, oxalá se confirme o anuncio de que en Navantia Ferrol se vai construir o famoso flotel. Oxalá se confirme. Oxalá non sexa unha nova venta de fume a que nos tanto nos tivo acostumado o señor Feijó ao longo destes 3 anos e medio. Oxalá se confirme. Pero mirade, o flotel é tanto como administrarlle a unha aspirina, a un enfermo que está na UCI cun enfermidade grave, unha enfermidade que, se non o corresimos, pode ser unha enfermidade terminal. E o señor Feijó incumpliu todos os seus compromisos con Ferrol e co sector naval. Amigos e amigas, e frente a isto, o 21 de outubro, tedes a oportunidade de apostar en Galiza por un profundo cambio de rumbo. Por un cambio de rumbo profundo na orientación das políticas públicas. Por políticas que en primeiro lugar establezan a prioridade en afortalar os servizos públicos e as políticas sociais que son indispensables para manter a cohesión social, que son indispensables para evitar a fractura social a que conducen as políticas do Partido Popular, pero que teña tamén como primeira prioridade mobilizar todos os recursos públicos do país para poñer o país a producir. Porque Galiza é un país que ten extraordinarias capacidades productivas. Somos un país rico en recursos. Somos un país que ten unha extraordinaria cultura de traballo arraigada na súa sociedade. Somos un país que ten demostrado sobradamente a súa capacidade de iniciativa e de emprendimento. Somos un país rico, pero empobrecido por políticas que condenan a Galiza a perder a súa base productiva, a desmantelar o seu tecido productivo, e o sector naval é un elemento básico do seu tecido productivo, por políticas que negan o dereito básico a vivir e a traballar na terra, a que Galiza poida construir o futuro a base do seu traballo. E frente a isto se necesita un goberno que crea nas capacidades e potencialidades do país, que combata estas políticas que se diseñan en Bruselas e Madrid, que aposte decididamente polo impulso da economía productiva para xerar traballo en Galiza, con medidas como concentrar o esforzo de aforro en todo o que é gasto superfluo e improductivo, para mobilizar todos os recursos públicos para protexer as políticas sociais e impulsar a economía productiva, con medidas como apostar por unha reforma fiscal xusta que faga que realmente pague que máis ten, frente ás políticas do Partido Popular, que sube o IVA, que carga presión fiscal sobre as rentas do traballo e sobre os autónomos, mentras decreta amnistías fiscais para os grandes defraudadores, para o fraude fiscal que practican as grandes fortunas.
por políticas que aposten por cambiar o modelo de financiación autonómico, para que Galiza teña a capacidade de xestionar de xeito integral os recursos fiscais dos galegos e as galegas e poñelos ao servizo do desenvolvemento do noso país, de crear emprego en Galiza, con medidas como crear un banco público galego que asegure que o aforro dos galegos se reinvirta en Galiza para desenvolver o noso país, para crear traballo en Galiza, que evite o espolio do noso aforro, por políticas, en definitiva, que planten cara o espolio que estamos vivindo como sociedade, onde se entrega diñeiro público, diñeiro de todos, a banca privada para saneala, para logo pagar o conxunto da sociedade esa factura en forma de brutais recortes, onde se entregan dúcias de miles de millóns de euros de diñeiro público, de diñeiro de todos, a banca privada, mentras se expropia os miles de galegos e galegas que foron estafados con ese timo consentido que se chama participacións preferentes, o 70% do diñeiro que depositaron nese produto fraudulento. E amigos e amigas, ese cambio de rumbo pasa tamén por defender o noso autogoberno como país, por ampliar e expandir o noso autogoberno como país, por dar pasos de cara a que Galiza sexe un país realmente soberano. Mirade, vivimos tempos onde nunca estivo tan claro que a ausencia de soberanía conduce a ausencia de democracia, conduce a eso que está desvendo todos os días no Estado español e en Europa, a que as decisións se tomen en ámbitos que non emanan da vontade democrática dos povos, a que as decisións se tomen en ámbitos que non teñen en conta os lexítimos intereses dos povos, a que as decisións se tomen en ámbitos onde o que prevalece son os ditados dos grandes poderes económicos responsables desta crise. Pero ademais, esta crise económica ensínanos o importante que para un país ter o control real da súa economía, para orientar a súa economía en función das súas necesidades sociais, das súas necesidades colectivas. Nun contexto dunha crise económica brutal, onde nunca na historia de Galiza houbo tantas persoas sen traballo, é de recibo que o futuro do noso sector naval, o futuro da nosa pesca, o futuro do noso agro, se decida en Madrid e en Bruselas, que os galegos e as galegas non teñamos capacidade de decidir, non teñamos capacidade nin tan siquera de codecidir, de participar nos ámbitos onde se deciden esas políticas para que os intereses do noso país sexan atendidos. Hai dereito a que, mentres Alemania e Francia estén potenciando e estén desenvolvendo o seu sector naval, o noso sector naval este parado por vetos políticos. Hai dereito a que, mentres este en expansión o sector offshore en todo o mundo, onde mentres Noruega conseguiu no último ano 170 contratos, esta ría que tiña un asteleiro que foi vanguardia, que foi punteiro no mundo na construción offshore, este parado por un veto político. Amigos e amigas, en Galiza non é posible unha saída xusta, unha saída social á crise, se non reforzamos e non defendemos o noso autogoberno, e se non poñemos ao frente un goberno que realmente crea neste país. O día 21 de outubro tedes unha oportunidade. Crédeme, é posible. É posible abrir un novo tempo político en Galiza, ter un goberno que plante cara aos recortes, que sexe insumiso con estas políticas que conducen ao empobrecemento da maioría social, un goberno
que sitúe como prioridade a defensa dos servizos públicos e as políticas sociais, un goberno que pone o país a producir para xerar emprego en Galiza, un goberno que crea en Galiza, un goberno do BNG. Moitas grazas.